Como cada luns de Pascua, miles de persoas achegáronse ao Mosteiro de Meis para gozar coa Romaría das Cabezas, un festexo que se celebra na contorna do Mosteiro da Armenteira. Moitos dos asistentes achéganse á Romaría a pé dende as súas vilas. Pois nós somos do Grove e viñemos andando desde Simes, que facémolos desde que éramos pequenos cos nosos pais e con amigos da familia, e pois xa é unha tradición. Pois viñamos andando pola ruta da Pedrao, somos aquí do Concello de Meise. Vin do Castromiña hasta Pontevedra, para cá subín do autobús de Cambados. Eu subín no coche e viño de Sanxenxo, perdón. Nada, eu viño de Villalonga e subimos andando. Eu veño de Villalonga e viñamos andando. A tradición, a devoción e gozar do ambiente é o que leva a xente a chegarse á Armenteira. Para nós o día máis importante da Semana Santa e fainos ilusión vir, estar a pasar o día, trouxemos a comida para estar de picnic por aquí. Bueno, a xente que ven aquí, vimos sempre andando, é unha festa que está moi ben, que nos gusta moito, vimos todos os anos, sempre andando. Tuve unha enfermedade e pasoume vindo aquí á Romaría das Cabezas. Bueno, é unha tradición de todos os anos, meus pais de pequeno me traían, de pequenos viñamos aquí todos xuntos caminando desde ali, desde o pobo. Bueno, eu viñen moitos anos, incluso en pandillas, é unha romería que me encanta. O sentimiento hacia a Virgen. Bueno, a multitud, a cantidade de xente conocida que a veces esperas por estas festas para poder ver amigos, conocidos, etcétera, etcétera. As misas son o principal reclamo desta romaría, especialmente a da 1 da tarde, pero o polvo é outro dos atractivos deste festexo. Bueno, o seu plan, vir aquí, tomar unha tapiña de pulpo, dar un paseo con rapaces, conocer un pouco o entorno. Bueno, como casi sempre escoitaremos unha misa e despois tomarás unha tapita de pulpo, un viñito e tal, celebrar a festa desa forma. Ahora vamos á misa da 1 e procesión. A min o ambiente que hai, como moi da terra, moi familiar. O noso plan é ir comer algo, unha tapiña de pulpo, ou ir unha misa, a ofrecerlle aquí as velas que levamos aquí, e de volta andando para baixo. O plan, pois o primeiro é ir a dar a limosna á Virgen e despois, se podemos, comer o pulpo. É o máis importante. Tras as misas e a comida, a xornada pechouse coa actuación do grupo de folk Ailá, poñendo fin a 3 días de celebración e festa na Armenteira.